Ola, este é o primeiro vídeo de unha serie que serán, supoño que de 24 vídeos, supoño que farei un de cada capítulo, porque iremos seguindo o manual dividido en dúas partes de Javier San Martín que aborda a antropoloxía filosófica. Non? Este primeiro capítulo da primeira parte define a antropoloxía filosófica, contextualiza e inicia o discurso sobre a súa polémica relación con outras disciplinas. Non? Que é a antropoloxía filosófica? A antropoloxía filosófica é a filosofía sobre o ser humano. Aínda que non se atopa explicitada como disciplina ata o século XX, que será no momento no que se acuñe no marco da filosofía alemana, si atopamos antropoloxía filosófica ao longo da historia do pensamento. Non? Esta antropoloxía sobre o ser humano parte de unha diferenza ontolóxica do ser humano con respecto a outros seres. Non? Habería certos atributos, habería algo que fixese que o ser humano fose un elemento tan distinto como para abordalo a través desta reflexión filosófica. Non? Ese estudar o ser humano ao longo da historia pasaría por distintas fases. En primeiro lugar, teríamos, como nos di San Martín, unha primeira etapa na Idade Antiga, que continúa na Idade Media, con moitas variacións, pero no seu fundamento o ser humano estaría explicado dende elementos externos. Estaría explicado dende un fundamento cosmolóxico, dende o mundo, ou estaría explicado dende un fundamento teolóxico, dende Deus como unha criatura. Será o Renacemento, ese fito na historia do pensamento, no que se pase dun pensamento donde o ser humano sexa estudado dende elementos externos, Deus, o mundo, a estar estudado dende sí mesmo. Logo deste Renacemento teremos a Ilustración coa antropoloxía de Rousseau, verémolo máis para adiante, a continuación a obra de Immanuel Kant, importantísimo, donde intenta comezar un xiro antropolóxico na filosofía que se materializa xa explícitamente con Ludwig Feuerbach, máis ou menos a mediados do século XIX. Ludwig Feuerbach será o que acuñe como tal o termo xiro antropolóxico. Como nos di aquí San Martín neste manual, a antropoloxía pasa a ser a ciencia universal. Dinos Feuerbach, a nova filosofía fai do ser humano, con inclusión da natureza como base, o único, universal e superior obxecto da filosofía. Do mesmo xeito, a antropoloxía, incluída a fisioloxía, sería unha ciencia universal. É dicir, esta nova filosofía do xiro antropolóxico fai que o ser humano sexa o obxecto universal, superior, o máis relevante da filosofía. Non? Tendo en conta esta mención explícita que fai, con inclusión da natureza. Estamos neste século XIX no que, en parello a este xiro antropolóxico, se están dando unha serie de pensamentos e unha serie de descubrimentos e unha serie de desenvolvementos científicos que están cambiando a imaxe do ser humano. Non? Teríamos, por un lado, a filosofía da sospeita, de Nietzsche, Marx e Freud, que cuestionan determinados elementos como as estruturas sociais e económicas, como a hexemonía do eu, non? O pensamento do eu como un elemento único con autonomía sobre nós mesmos, non? Ou a propia tradición occidental, etc. En parello a esta filosofía da sospeita, que veremos no capítulo 8, se non me equivoco, estaría desenvolvendo as ciencias. Non? Por un lado, a bioloxía, coa orixe das especies de Darwin, sufre un auténtico revulsivo
na súa concepción do ser humano, e por outra, a antropoloxía xa de tipo social e cultural comeza a desenvolverse xa firmemente como ciencia, non? Coas primeiras obras xa consolidadas, co método comparativo, que tamén veremos máis adiante, non? Este auxe das ciencias lévanos no século XX a un momento dunha visión do ser humano en crise, non? Un ser humano non só en crise polas dúas guerras ou polas experiencias totalitarias devastadoras para calquera idea de humanidade, senón polo propio auxe das ciencias, intentar estudar o ser humano dende distintos flancos científicamente, non? Pois dende a psicoloxía, pois dende a lingüística, dende a historia, non será senón compartimentalo, illar as súas partes e intentar establecer un determinado discurso que explique ao ser humano, que o intente encapsular, encerrar, cientificar as súas partes, non? Que será o que Michel Foucault denominará a morte do home, non? A morte dese concepto unitario de home. E que estará no ánimo do estruturalismo, de Lévi-Strauss, quen explícitamente fala pois dese intento científico por disgregar o home, por non dividilo nos seus elementos, bueno, na interpretación marxista que fai Louis Althusser, non? Neste século XX de crise, precisamente, será onde eclosione na súa totalidade a antropoloxía filosófica, non? Vemos xa unha ambigüidade nesta disciplina, nacer, desenvolverse, eclosionar en pleno contexto de crise da visión do ser humano, xa nos dá unha pista de cales son as dificultades desta disciplina, non? Para consolidarse e para amosarse fronte ás outras disciplinas do saber sobre o home como un discurso lexítimo, non? Esas dificultades teríamos, por un lado, unhas dificultades de tipo interno, serían, por exemplo, esta que acabamos de mencionar, non? O feito de que se desenvolva nun momento dunha visión de crise do ser humano. Outras de tipo interno sería a propia denominación. Por que se chama antropoloxía filosófica e non sigue un pouco o patrón das outras filosofías, non? Das outras ramas da filosofía que estudan elementos dispares como a filosofía moral, a filosofía política ou a filosofía natural. Bueno, explica San Martín que esta denominación de antropoloxía filosófica, que tería máis sentido que fose filosofía do ser humano, é unha cuestión de tradición, non? O sea, foi Max Scheler quen popularizou ese termo na súa antropoloxía filosófica, entón un pouco por respecto a esa tradición e porque se foi consolidando pouco a pouco, pois perpetúase o seu uso, non? Aínda que o correcto, a denominación correcta sería filosofía do ser humano. Tamén nos indica San Martín que é importante non confundila con filosofía antropolóxica, porque isto podía levarnos un pouco á analoxía, non? De filosofía política e filosofía antropolóxica. Bueno, non sería o caso. A filosofía antropolóxica, indica San Martín, é un termo moito mellor acaído para falar de un tipo de filosofía que conte coa antropoloxía como filosofía primeira, non? Que construa o edificio filosófico dende unha antropoloxía que sería un pouco o intento, decíamos, de Kant, non? Do seu intento de remitir as súas tres preguntas que debemos facer, que podemos saber, que nos cabe agardar, remitilas a unha pregunta de que é o home, non? Ou o propio xiro antropolóxico xa que xa mencionamos de Ludwig Feuerbach, non? Por outra parte, teríamos outras dificultades externas á disciplina como tal, aínda que, bueno, poderíamos entendelo como nunha fronteira, precisamente porque a súa delimitación con respecto á antropoloxía científica. Por antropoloxía científica, San Martín entende
ese cúmulo, aínda que non se entende moi ben que se fale diso como cúmulo, porque non se tratan, en principio, de disciplinas que teñan nin unha abordaxe común, nin... Bueno, isto xa é unha interpretación propia. Pero, en todo caso, San Martín denomina antropoloxía científica ao cúmulo, non, de antropoloxía biolóxica e antropoloxía cultural e social, non? Entón, sendo todas esas científicas, non, en contraposición a esta, que sería filosófica, cal sería a súa delimitación? Metódica e de obxecto. Como abordar o ser humano ou que abordar do ser humano, non, para xustificar esa disciplina e intentar que non haxa roces, non, nesa fronteira. Por outro lado, xa outras dificultades xa de tipo externo son a ameaza que as ciencias supoñen para a filosofía. Aquí é onde San Martín carga as tintas no perigo de asumir, como se fixo moitas veces por parte dos filósofos, que a antropoloxía filosófica non deixa de ser ou unha teoloxía disfrazada, así o di San Martín, ou unha especie de refrito, non, de pensamentos do ser humano ao longo da historia. Entón, se os propios filósofos non lle dan carta de natureza a esta disciplina, e se lles deixa aos científicos asumir que o estudo do home lexítimo só será por parte da antropoloxía científica ou de outras ciencias humanas, estaríamos asumindo que que o propio discurso filosófico é un relato máis, non? Un discurso máis sin ningún tipo de maior legitimidade que o discurso das ciencias, non? Estaría cedendo o terreo definitivamente a, a esta ameaza do saber científico, non? De abarcar áreas que noutro momento serían competencia da propia filosofía. Tanto é así que ata o século XIX non atopamos unha separación taxativa entre ciencia e filosofía. Non? Ao longo da historia do pensamento, dúas disciplinas estaban entrelazadas. Non? Entón, esta ameaza da cientificación, esta ameaza da, da disolución da antropoloxía filosófica, polo tanto, da disolución da filosofía, pois é un punto capital, non? Neste primeiro capítulo, é fundamental para San Martín. Entón, bueno, a continuación expón a necesidade desta disciplina, non? Pois, precisamente o que xa mencionamos. Por un lado, combater a explicación científica do humano como a única explicación válida, por outro lado, abrir a posibilidade a que o ser humano se exceda desa delimitación que a ciencia imporía. É dicir, se o ser humano está perfectamente explicado dende as ciencias, non cabe marxe a posibilidades non contempladas. Diríamos que a ciencia delimita o ser humano, pero tamén o constriñe dentro deses límites. Entón, amosaría como un ser non capaz de trascendelos, non? Isto será importantísimo para os proxectos de tipo emancipatorio, non? Na política ou na filosofía. Se non cabe a posibilidade de que o ser humano se saia do que xa fixo, estaríamos cerrando, estaríamos aniquilando as posibilidades, non? Entón, bueno, decíamos eso, a necesidade da antropoloxía filosófica, o punto principal é que a negación da antropoloxía filosófica supón a negación da propia filosofía, non? Entón, que é o carácter filosófico da antropoloxía? O sea, decíamos, a antropoloxía filosófica en contraposición á antropoloxía científica. Que noción de filosofía temos para facer esta categorización desta antropoloxía? Este é o punto segundo deste capítulo, non? Bueno, dificultades de establecer unha noción de filosofía. Toda noción de filosofía se dá no marco dunha filosofía. Aquí San Martín indica que a súa
filosofía, para ser honestos, está enmarcada dentro do pensamento de Husserl, de Merleau-Ponty, non? De Ortega, veremos que ten moitísima influencia en Julián Marías. Eh, bueno, outra dificultade, e será a dificultade fundamental, a máis importante deste apartado, de establecer unha noción de filosofía, é a aparencia trascendental da filosofía. Esta transcendental shine da filosofía será un termo acuñado por Eugen Fink, un das influencias máis importantes para San Martín. Non? Que é a aparencia trascendental da filosofía? A filosofía materialízase en momentos históricos e en sociedades concretas a través de discursos concretos. De estudar a filosofía a través deses discursos concretos, estaríase incorrendo en converter a filosofía en ese feito concreto discursivo que acontece. Non? Estudar a filosofía grega podería ser abordado dende unha filoloxía, dende unha historia. Eso sería asumir que a filosofía é un discurso máis, un relato máis, que se deu ao longo da historia, como se puido ter dado un relato de tipo religioso, un relato de tipo moral, non? Pero que non teña as características reales que ten a filosofía, non? Ou seja, ese encapsular, decíamos, a filosofía na súa aparencia, non? Impídenos acceder á súa trascendentalidade, non? O feito de considerar que ese acontecemento fáctico do discurso concreto filosófico de tal filósofo en tal momento vétanos a posibilidade de acceder ao que é a filosofía en sí, non? Sempre se nos escapa ese acercarnos á filosofía a través de como se deu a filosofía ao longo da historia, sempre fai que esa reflexión se escape, non? Esta será a dificultade fundamental de establecer unha noción de filosofía. Tamén, por outra banda, sinala Blumenberg, que así como as ciencias teñen o tema decidido e a partir de aí establecen a súa investigación, na filosofía o tema decídese logo desa indagación, logo desa reflexión, non é? Aflora, non é que se decida a posteriori, senón que abrolla na propia reflexión, non? Entón, tendo en conta estas dificultades, como establecer unha noción de filosofía? Bueno, pois aquí San Martín acude a abordar o momento da xénese, o momento xenético da filosofía. Entonces, aborda, por un lado, a xénese psicolóxica, sería a que nos sinala Aristóteles, que di que é un froito dunha sorpresa, non, ante os acontecementos, ante a regularidade, ante determinadas cuestións que observamos na natureza e as que non atopamos unha explicación na tradición que chegou ata nós, non? Ou que esa explicación se está debilitando, non? Ese sería o segundo punto da xénese. Se temos unha xénese psicolóxica, non? Esa admiración, esa sorpresa ante os acontecementos, tamén temos unha xénese social. Unha xénese social que ven dada por, como nos di Emilio Lledó, que cita a San Martín neste punto, que se dá un paso en Grecia dende as aldeas, dende o tipo de poboación que serían os laos, aldeas, ata o demos, non? O pobo, non? A través das polis, non? Ese pasar de un laos a un demos trae consigo, ou máis ben está motivado por o establecemento da isegoría. A isegoría sería a igualdade no ágora, a igualdade en canto a capacidade de argumentar racionalmente diante dos demais para intentar convencer, para intentar realizar determinadas cuestións colectivas, non? Entón, este isegoría, este abrirse histórico que acontece en Grecia aos discursos da xente, non? De distintas persoas e non só da aristocracia tradicional, leva consigo unha
sí, un debilitamento da explicación mítica da realidade, non? Unha vez que hai múltiples discursos para explicar determinadas cuestións, igual xa non ten tanto sentido crer a cegas nun mito que foi, bueno, transmitido de xeito tradicional, non? De xeración en xeración. Este debilitamento do mito, decíamos, é un elemento fundamental. Teríamos por un lado a admiración, teríamos por outro lado o debilitamento do mito, a realidade e a explicación mítica xa non teñen unha identificación forte, non? A, e, por último, eso, a isegoría, non? Esa igualdade na fala, ese abrirse a novas explicacións sobre a realidade, non? Este debilitamento do mito, cita aquí San Martín a Ortega, non é unha cuestión que se dea feita unha vez e por todas, esta ruptura da identidade entre o relato e a realidade, senón que, como di Ortega, é unha cuestión que cada filósofo debe recrear en si mesmo unha e outra vez ao longo da historia do pensamento. Non? Bueno, entón, unha vez abordado o momento xenético, unha vez establecidas as dificultades que nos levan a ese momento, tenemos que pensar que é a filosofía entón. Bueno, para iso San Martín estuda, por un lado, cal é o problema que aborda, por outro lado, cal é o método que sigue a filosofía e, por outro, cal é a súa finalidade. Non? Bueno, en canto ao obxecto que aborda, é, para San Martín, a elaboración dun discurso universal e sobre a totalidade. Dicía Husserl que, aínda que a filosofía comece por unha parte, é imposible que non acabe reflexionando sobre o todo. Non? Ese discurso universal sería válido para todos, non? Sería trascendería a ese relativismo, non? Que nos daría a isegoría, e sería o obxecto da filosofía. Cal é a ferramenta coa que contaría a filosofía para chegar a ese discurso universal? Bueno, pois sería o carácter dialóxico da razón. Non? A razón non é monolóxica, non se trata de un elemento, o logos, non? Logos, razón, linguaxe, non? Non se trataría dun elemento a desenvolver en individualidade, senón que parte necesariamente para o seu desenvolvemento profundo dun diálogo, dunha dialéctica entre posturas contrapostas ou distintas ou lixeiramente distintas, aínda que sexa, non? Este carácter dialóxico da razón sería o camiño fundamental da filosofía. E por último teríamos cal é a finalidade entón deste saber. Bueno, sobre isto sinala San Martín que hai un conflicto que vai dende Platón, vémolo en Platón perfectamente, ata ata o noso tempo, non? Isto exemplifica con Husserl. Cal sería ese dilema? O dilema sería entre se a filosofía é un saber desinteresado, como decía Platón ou como decía Aristóteles, non? Unha teoría de contemplación, non? Un saber contemplativo, ou como diría Husserl, que o fenomenólogo é un observador desinteresado, non? Que ten que facer epogé, porque eso, se achega ao mundo de xeito desinteresado, non? Pero por outra banda, xa en Platón atopamos todo o desenvolvemento filosófico en torno á aplicación da filosofía no goberno, ou na moralidade. Ou en Husserl atopamos o feito de que a filosofía teña un valor intrínseco por crear por permitir crear un mundo mellor, non? Ou por ter a intención de crear un mundo mellor, non? Sería, por exemplo, o que Habermas falaría de que mentres que o valor técnico e práctico das ciencias estaría plenamente claro, non? O técnico, pois, de adquirir determinadas destrezas. Bueno, en palabras de Kant, teríamos a destreza, teríamos a sagacidade, a prudencia, por outro lado, e teríamos, por último, a sabiduría, non? Este esquema tripartito de Kant, que sería, pois,
o que logo se materializaría na Escola de Frankfurt en Habermas neste valor técnico e valor práctico das ciencias, non? Sería equivalente á destreza e á prudencia kantiana, non? Ese aprender a facer cousas, non? Aprender a técnica, ou ese aprender a sobre as persoas para movernos no mundo, non? Para incluso en determinados casos, diría Kant, non? En contra da moralidade de utilizar os demais. Pero por outro lado estaría ese valor emancipatorio do que fala Habermas, ou esa sabiduría, ese Weisheit do que fala Kant, que romperían por completo cos outros dúas facetas do saber, non? Este sería pois esa finalidade que tería a filosofía, non? De emanciparnos, de sacarnos do dado, de sacarnos do constreñido, non? E sería fundamental, non? Esta dialéctica entre a filosofía na súa finalidade, decíamos, como saber desinteresado, como saber interesado en cambiar o mundo, en melloralo, non? Bueno, eh, teríamos xa entón delimitado esta noción de filosofía. Entón, a continuación, teríamos o punto terceiro. Neste punto terceiro, San Martín contrapón a filosofía coa ciencia e coa historia. Entón, dende o punto de vista histórico, a filosofía diferenciaríase da ciencia polo valor que ten o pasado dentro da propia disciplina, non? O pasado dentro da filosofía é un pasado sempre aberto, sempre vivo, que sempre ten unha sempre hai verdade no pasado, non? Sempre é posible volver a Platón, é posible volver a Aristóteles, non dende un punto de vista filolóxico, senón dende un punto de vista filosófico, ver que hai de vixente nese pensamento, aproveitalo, incluso retorcelo, non? Mentres que na ciencia o pasado é un pasado morto, é un pasado que é simplemente unha versión preliminar con respecto ao presente, que é o realmente válido, non? Esa relación co pasado é a fundamental diferencia entre filosofía e ciencia. Pero temos outras diferenzas como o feito de que a ciencia, para funcionar, debe partir dunha delimitación primordial, dunha compartimentación. É dicir, unha ciencia, por exemplo, a bioloxía, debe acoutar en primeiro lugar cal é os aspectos de realidade que debe abordar, non? E logo xa que métodos emprega, etc. Pero primeiro debe partir desa delimitación, non? Saber onde están os seus límites para non exceder o seu campo de estudo. Mentras que a filosofía non parcela a realidade. A filosofía aborda a totalidade, ou como dicíamos en Husserl, non? Comeza por unha parte igual, pero acaba abordando a totalidade. Porque as partes, as disciplinas da filosofía, o que chama nun momento concreto as materias, non? As Fächer en alemán, non están separadas, senón que están coimplicadas. Unha antropoloxía está coimplicada cunha cosmoloxía, que a súa vez está coimplicada cunha moralidade, cunha política. As distintas disciplinas están intrincadas nunha rede complexa de pensamento que intenta abordar a totalidade, non? Este sería a diferencia clave. Teríamos a relación co pasado, teríamos esta delimitación, compartimentación da ciencia con respecto á totalidade ou integridade da filosofía, e a que decíamos antes da sabedoría frente a destreza e a prudencia, o valor emancipatorio que ten a filosofía, non? Ese elemento que trascende as outras formas de saber, non? E xa por último temos un cuarto punto no que retoma un pouco o discurso de cal é o carácter filosófico que permite tildar a antropoloxía filosófica de filosófica, non? Bueno, pois aquí recolle o que decíamos no anterior punto de que a filosofía ten unha relación co pasado como cun pasado vivo,
A antropoloxía filosófica achégase a antropoloxías filosóficas do pasado non como teorías superadas, senón como discursos con parte de verdade que debemos cribar, que debemos apropiarnos deles hermenéuticamente, como veremos, non? E que debemos, dende logo, aproveitar. Logo, por outra banda, o carácter filosófico radica nesta coimplicación da que falábamos, non? Nesta integridade da filosofía. A filosofía estaba presente en cada unha das súas partes, interrelacionándoas, do mesmo xeito que a antropoloxía filosófica, a filosofía do ser humano, está íntimamente relacionado pois con outras partes da filosofía, non? Con outras materias, como decíamos. Pois está íntimamente relacionada coa filosofía moral, coa filosofía política. Sería, bueno, absurdo intentar delimitar o pensamento reflexivo dun autor ou autora concebindo que cada unha das partes da súa filosofía están illadas, non? Eso non pasa. Entón, teríamos eses dous rasgos principais, non? E tamén, por último, ese abranguer a totalidade da experiencia humana, a totalidade da vida. Serían as tres características da antropoloxía filosófica que revelan o seu carácter filosófico, non? E xa remata este capítulo coas dúas dificultades relacionais que a antropoloxía filosófica ten con outras disciplinas bueno, anticipa o seu desenvolvemento que se dará uns temas máis adiante, non? Por un lado, a relación coa historia, coa filosofía da historia, concretamente, en concreto a crítica establecida por Adorno, en concreto a crítica establecida por Adorno, non? E, por outra banda, a relación coa teoría do coñecemento, que será un elemento fundamental, non? Bueno, esta cuarta sección acaba con esbozando, non, unhas relacións complicadas que tería a antropoloxía filosófica con outras disciplinas, non? Por un lado, coa filosofía da historia, con críticas como as de Adorno, e, por outra banda, coa epistemoloxía, non? Coa teoría do coñecemento. Entón, bueno, este é un pouco o primeiro capítulo deste primeiro manual de antropoloxía filosófica e bueno, vemos que simplemente é unha contextualización da disciplina, intentar explicala no seu carácter filosófico e delimitala de outras formas de abordar, non? O saber. En concreto, no seguinte capítulo abordaránse as cuestións claves na relación da antropoloxía filosófica con outras ciencias do ser humano, ciencias humanas, ou ciencias sobre o ser humano, como a bioloxía ou outro tipo de ciencias que non son exclusivamente do ser humano, pero sí o abordan, non? Estas articulacións serán a materia deste segundo capítulo, non?